ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor. A abella Maia. Porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Pole do Arco da Abella. Hola. Hola, Maia! Oh, estás aí, Zod. Vamos, está a piques de comezar. Ai, que é o que está a piques de comezar? O concurso misterioso sorpresa, xa sabes. É hoxe, levan 3 días falando todos disto. Vole. Espero que sexa un concurso para descubrir quen come máis ou quen dorme máis. Seguro que o gaño eu. Vai ser divertido. Vamos, Willy, é un concurso misterioso e gustanme moito os premios. E este ano, os gañadores do concurso misterioso serán os que fagan a mellor bola de pole. Ai, Moi ben. Agora explicará volo resto a señorita Cassandra. Grazas, Maxestade. Tedes que formar equipos de 2 abellas, como aprendestes na clase. A bola de pole debe ser todo redonda, grande e sólida como sexa posible. Entendéstelo todo? Sí, señorita Cassandra. Oh, esquecía a mellor parte. O premio. Non debín dormir durante a clase sobre bolas de pole. Maia, temos que gañar esa torta. Fase equipo comigo, por favor. Sí. Non o esquezades. Traede aquí as bolas de pole antes de que anoiteza. Todos preparados? Atentos? Preparados? Xa! Último en entrar, primeiro en sair. Maia, Willy, mirade a nosa bola de pole. Non é bonita, redonda como o sol. E vos que? Rematástela? Vamos, Zap, vamos intentar facela máis grande. Agora temos que empezar de cero. Por que escachou desta maneira? Ten que haber unha maneira de facela máis sólida. Tócache ben! Ben, Kurt! Genial! Eles saben facer bolas grandes e redondas. Vamos, Willy! Ai, sí, vou de seguidiña. Só necesito un pouco de descanso antes. Ai! Ai! Sí! Sí! Oh, ben feito, ben! Tócache, tío Moi Kurt! ben. Un, dos. Hola, Kurt! Oh, hola, Maia! Dime, como conseguides facer esas bolas tan sólidas? Por qué? Queres aprender a facela? Deixame isto a min, tío Kurt. Ben, o noso ingrediente secreto é... cagallas de coello. Mestúralas co resto do esterco. Velo, e a bola faise unha super sólida. Queres unha? Grazas, ben, pero... non, grazas. És moi amable por dicirmo, ben. Pero é probable que ao mesturar o pole con cagallas de coello o pole non saiba moi ben. Willy? Willy! Willy!
Seguro que quedou dormido en algures. Grazas, ben, grazas, Kurt. Divertidevos. Adeus, Maia. Vaya, Willy, fixaste ti a bola de pole. É perfecta. Está claro que con iso imos gañar o concurso. A miña bola de pole. Ui, perdón, asusteivos. Pero es unha abella. Nunca virá antes unha abella como a ti. Son unha abella negra. Eu sí que vin abellas como a ti. Hola, eu son Maia e ele é Willy. Hola, chámome a Pesa e esta é a miña bola de pole. Caeume mentres facía un rizo. Daquela non é túa. Non me deu tempo a dicircho. Asustoume co seu berro. Ben, grazas por dar con ela. Xa nos veremos por aí. Adeus, Maia. Agarda, nunca viramos unha bola de pole tan grande, verdade, Willy? Podes nos mostrar como a faz? Para gañarmos a torta temos que levar unha bola de pole perfecta á colmea antes de que anoiteza. Unha torta? Gustoume moito. Podemos dar a miña bola se queredes. Ai, grazas. Non imos facer trampas. Pero non somos quen de facer unha bola pequerrecha que sexa sólida, Maia, así non podemos gañar. Claro que podedes. Ides aprender. Moi ben. Faced unha bola e saltade sobre ela para apertala ben. Así. Oh, non, outra vez. Ai, parece que agora son máis redondas e máis sólidas. Sí, mira que tamaño ten, Zot. A torta é nosa. Ai, comparada coa de Zap e Zot, segue sendo pequena. Por que non xuntamos as nosas, Willy? Teremos unha bola máis grande e coas cores do arco da vella que tanto me gustan a min. Sí, podémola facer enorme e con distintos sabores, non vos parece? Moi ben, agora falaches. ¡Qué maravilla! Nunca vira unha bola tan bonita. Seguro que con iso gañades. Se chegamos aló a tempo. Bule, Maia, estáse poñendo o sol. Ves que nos, a Pesa, daremos che torta se gañamos. Ai, odio vir por aquí. Nesta zona hai sempre moitas ras. Willy, cuidado! Ai, a bola! Oh, non! Estás ben, Willy? Ai, parece que tiveste sorte. Rebecca. Non pasa nada, non nos viu. Rebecca. E agora como facemos para recuperar a bola? Porque ten que dormir aí. Ai, non imos permitir que unha rá medio dormida nos impida collela. Willy, ven-me ajudar. Ai, esquece a torta, Maia. A coberto. Ai, non. Viva! As ras non lles gustan as balas de pole. Parabéns, rapaces! Esa bola é super forte.
E parece que hai imos ter que limpar. Nunca vira bolas de pole tan grandes. Entrade, xa chegaron todas as outras abellas novas. Aquí non pode entrar ninguén descoñecido. Tranquilos, agardo por vos aquí. O concurso é voso. Fixestes vos todo o traballo. Eu só botei unha man. Quero vos dar os parabéns a todos. Fixestes un traballo moi bo e estou moi orgullosa de vos. A máis grande e a máis redonda, A de Zapezot. Sí! É unha mágoa. Ben, a máis grande, máis redonda e máis sólida é, sen dúbida, a bola que fixeron Maia e Willy. Sí! E ademais ten un recendo divino. A semente de cenoria e a flor de mexacán. Ten que ser deliciosa. Parabéns, rapaces. Merecede o premio. Co seu permiso, Maxestade, quero que coñeza a nosa nova amiga. Grazas aos seus consellos puidamos facer unha bola de pole tan bonita e está agardando na entrada. Pero, Maia, e a torta que? Ímola compartir con todos, non, Willy? Deliciosa. Outro día aprendo vos acrobacias, vale? Ata logo, amigos! Ai, perseguir bolas de pole polo aire cansa moito. Eu prefiro comelas.